Era unha vez o home. O home de Cromañón. Mentres o xeo glacial ia remitindo hai máis de 35.000 anos, apareceu por primeira vez o home de Cromañón, o home moderno. É pouco probable que descendese do home de Neandertal, xa que viviron un ao lado do outro durante 5.000 anos. Curmáns ou conquistadores, os homes de Cromañón foron os que gañaron. Pode ser o modelo estándar, aínda que se o modelo é o modelo rabudo, pouco se pode facer para melloralo. En fin, algo si, a muller polo seu atractivo. Non, non, así non. Así. E logo? É lento. Se non avanzamos canda Amanda, non vai haber que comer. Así que... ti verás. Vos e as vosas historias de caza. Sempre ha a haber algo que comer. Oh. A ver, que quede claro, nós levamos os animais grandes e vos os pequenos. Parécevos? Parece. Mira esas armas que teñen, xefe. Tedes unhas cousas moi xeitosas, podémolas ver? Sí, claro, mira de que folla. Están moi ben feitas. Que é iso? Mira o ti mesmo. Que tal se facemos un cambio? Vosotros, vid aquí! 2 peles de mamut, pareceche ben? Que dis? Non. 2 máis e uns cairos? Non. Acepta, Pedro, é un bo trato. Está ben, aquí están. Quero as ver de preto. Pero esas tamén. Bella, dállelas. Aquí tedes. Moi ben, vamos! Vamos a acampar aquí. ¡Viva! ¡Viva! ¡Guau! ¡Guau! Mira. Daste de conta, Pedriño, estamos ante o primeiro muro da historia do home. Veña, a traballar! Quero unhas ferramentas iguais. Idiota, son demasiado pequenas. Ay, ay, ay.
Oh, Que raio? Oi, ai, ai, mira como se fai. Ai. Teño que descubrir como as fan, xefe. Non, así non, nenos. Fixádevos ben en min. Unha lasca, unha brosa. Unha lasca, unha brosa, chupado, uns golpiños secos, e xa está. Venga, a traballar! Pero a ver, acabas ou que? Ui, xa está. Trae acá. Aquí tes. Que? Está boa. Ui. Xa verás como te Ui, colla. Vas ui. ver o que vou. Non, non! Mire, teño unha idea. Xa vou. Que dor! Despois de cazar, despezas o animal. Unha vez curtida, usas a pel para facer roupa. Agora eu. Os osos e os cornos dos animais convertíanse en ferramentas e tamén en adornos. As omoplatas dan unhas boas pás. E cos osos reducidos a pó, o mestre fai unha mestura misteriosa.
cifra que son estes trebellos extraños. Pensei que... Va. Oh, Toma, con isto quizáis pilles un peixe. grazas. Ai. Dis que con isto imos poder pescar. Ui, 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 ui. Cuidado, Flor. As pedras do lume quentaron a auga. Bótase o anzol e recollese un peixe. Bótase e recóllese. Ah, ei. Ah! Ai, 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 ai. Mirade máis mans. Do outro lado do río hai unha terra vermella. Isto é moi interesante. Ai, Pedriño, vou. con esta terra que recollemos podemos pintar figuras dos nosos heróis mortos na caza, das nosas compañeiras, dos nosos xefes, podemos facer debuxos sobre as paredes, sobre as peles, Moi sobre as interesante. teas e moitas máis cousas. Monta. Ah! Ah, ¡Idiota! ai. Podemos coller un pouco diso de pintar. Grazas. Escapoume unha lebre. Mais. Son 3. Moi ben. Non collemos ningún rato. Ei! Ei! Saudos. Hai uns animais moi grandes, temos que unirnos as dúas tribos para cazalos. De acordo? De acordo. Moi ben, moi ben. Quedamos para mañá logo, ao amencer. Aí están xa. Ali. Xa están aquí. Veña, vai rápido, rápido. Veña, rápido. Ui, este gordo preguiceiro. Ui.
Cada cazador vai levar unha parte da peza, entendido? Sí, pero fomos nosos que cercamos os animais. Sí, é certo. Ben, ben. Vide, convidámosvos a comer con nós. Está bo. Que vos parecería que a vosa tribo se unise á nosa? Perfecto. Boa idea. Primeiro botaslle un pouco de sal e pementa, unhas ervas e cociñase con pouco lume. En marcha! O outro día, as tribos recolleron todo e marcharon buscando ceos máis clementes. Onde antes había dúas tribos, agora hai unha. Esperemos, aínda que é difícil que se leven ben. Oi. Ai! Au! Pero que pasa? Condenados, estades despertando a todo o mundo. E de saber o que é bo. Xa me estou fartando, pero é que esta xente... Xa veredes. Veña, gordo, a ver, vas ver ti quen son eu. Veña, gordo, a ver, vas ver ti quen son eu. Cala xa o vou aí! Xa, calo, xa. Que cales! Queremos dormir. Silencio, silencio, silencio. Cuidado, gordo! Que? Non, non, non. Non se pode un interpoñer no camiño do progreso. O mestre vai proceder coa iniciación dos cazadores novos. Vide, rapaces. Pois ti non penses que a próxima vez a cousa vai ser igual.
Ides ver. Oh, pero sáeme daqui, bruto. A xente nova non ten respecto ningún. Non sei a onde imos ir parar. As estacións van pasando desde que o noso mestre inventou un calendario para apuntar o paso do tempo. Un día volveu a primavera. Andar, andar. Sempre... Pero a ver, ¿qué pasa aí? Pedro, ven aquí. Xa non hai mandas grandes e os animais pequenos corren máis cos nosos cazadores. Se queredes ter máis comida, podemos facer algo así. É unha idea excelente. Mirade, aí están xa. Viches iso? Pero estes que fan? Pois eu diría que... Ei, ei! Che, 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 che! Ei, ei! Oh, ai! Ai! Ai, se non chego a apartar... Esta penso lle la cobrar. Isto non vai quedar así. Podedes marchar, veña. A ver, ides a ir ou non? Que che pasa, bonita? A miña vaca está triste porque está moi soa. Non te preocupes, voume encargar eu. A ver como amaño eu isto. Ah, xa sei. Mira, Touriño, a cousa echa así. Se és tan amable de acompañarme, agradeceríacho moito. Toma un pouco. Moitas grazas. Que bo está. Fixáchelo ti, Flor. Estamos 10.000 anos antes da nosa época. O home percorreu xa o 99% da súa historia. A poboación pasou de 125.000 a 10 millóns de individuos. Pero xa son adultos. Saben cal vai ser o seu futuro.